Lectura do Santo Evangelio segundo San Xoán. En aquel tempo viu Jesús a Natanael que se achegaba e dixo del: Aí tedes un verdadeiro israelita en que non hai dobrez. Preguntoulle Natanael: E de que me coñeces? Contestoulle Jesús: Antes de que Felipe chamase por ti, xa eu te vira cando estabas debaixo da figueira. Respondeulle Natanael: Rabí, ti é o Filo de Deus, ti é o Rei de Israel. Díxolle entón Jesús: Por que che dixen que te vin debaixo da figueira? Xa crees? Pois cousas máis grandes has ver. E concluiu: Con toda a verdade volo aseguro, habedes ver o ceo aberto e os anxos de Deus subindo e baixando onde o Fillo do Home. Palabra do Señor. O comentario de hoxe é feito por Ángela Comesaña. Hoxe, o Evangelio non só narra o encontro de Natanael con Jesús, senón que, de algún xeito, tamén recolle o noso propio encontro con Jesús. Natanael non entende por que ese descoñecido o coñece a él, pero entón Cristo lle di que él xa o vira moito antes na figueira. 20. Nese momento, sen precisar máis información, Natanael xa coñece a este descoñecido. Ti es o Fillo de Deus, ti, só tendo ese pequeno dato da árbore. Jesús promete que verán cousas moito maiores celestiais. Seguro que moitos lembramos ese primeiro encontro de verdade con Deus, o momento no que Jesús cobra sentido na nosa vida, no que o deixamos entrar no noso corazón e todo comeza a encherse de luz. O modus operandi de Cristo, como podemos ver no Novo Testamento, consiste xeralmente en ollar, cunha ollada chea de amor divino e chamar a persoa polo seu nome, para a continuación pedirlle que lle siga. Ás veces, o inimigo intenta enganarnos facéndonos creer que somos invisibles e que non lle importamos a ninguén. Pero fomos creados á imaxe e semellanza de Deus, e se estamos aquí é porque formamos parte do seu plan. Non só iso, senón que somos protegidos e coidados por un anxo da garda. Cada un ten o seu propio guardián celestial. Hoxe é un bo día para lembrar aos anxos, en especial aos arcanxos San Miguel, San Gabriel e San Rafael. Como ben sabemos, San Miguel é coñecido pola súa loita contra o demo. San Gabriel é o mensaxeiro por excelencia e San Rafael ten relación coa medicina. Polo tanto, cando o inimigo trate de facernos lembrar o noso pasado antes do encontro co Señor, non caiamos na súa trampa. Peor é o seu futuro. Non esquezamos que Deus sempre vai estar preto de nós e que o raño, o poder e a gloria pertenecen ao noso Señor Xesucristo polos séculos dos séculos. Todos debemos dar grazas a Deus de todo o corazón xunto ao salmista por escoitarnos sempre pola súa misericordia e a súa lealdade. As súas promesas non caen en saco roto. El nunca nos abandona,
senón que nos otorga grazas. Que non nos falte valor, irmáns, pois somos fillos de Deus Todopoderoso.